Ola, este é o primeiro tutorial que publico desde que a canle superou os 1000 membros, polo que quero darvos as grazas a todos e todas as que xa sodes suscriptores e suscriptoras desta canle. Os que aínda non vos suscribistes podedes facelo pulsando no botón vermello que pon suscribirse que está debaixo deste vídeo, e se xa sodes suscriptores podedes ao lado deste botón pulsar na campá para activala e que vos chegue unha notificación cada vez que publique un novo vídeo. Pois ben, sen máis, deixovos co vídeo tutorial que ven a continuación sobre o sistema de notificacións electrónicas de Galicia. Ola, benvidos e benvidas a un novo tutorial, nesta ocasión sobre Notifica.gal, que é o sistema de notificación electrónica de Galicia. Nestes últimos días, seguramente moitas persoas estades recibindo nos vosos móviles unha mensaxe como esta que acaba de aparecer nas vosas pantallas, ou como esta outra no voso correo electrónico. Pois ben, simplemente o que recibides é un aviso de que tedes unha notificación para vos, é dicir, é o aviso que vos deixa o carteiro cando vos quere entregar un paquete e non estades na casa, o mesmiño. Coa única diferenza de que neste caso non é necesario ir a correos, podemos acceder ao paquete a través da web www.notifica.gal. Imos entón entrar neste enderezo electrónico de notifica.gal. E agora que xa estamos na páxina web do Sistema de Notificacións de Galicia, que temos que facer? Pois moi simple, identificarnos coa chave 365, DNI electrónico ou certificado digital. No meu caso, vou entrar coa chave 365 e, unha vez que xa estamos dentro da aplicación, teremos aquí un aviso no que poderedes pulsar para ler a notificación. Eu, como vedes, agora mesmo non teño ningunha sen ler, entón, se quero acceder a elas, teño que pulsar aquí neste menú da esquerda onde di as miñas notificacións, vale? Entón pulsamos aquí nas notificacións da Xunta de Galicia, por exemplo. Agora o que temos que facer é simplemente ler a notificación. E como facemos isto? Pois marcamos a notificación que queremos ler e pulsamos en aceptar. Agora vedes que se nos abreu a notificación e que ven un documento aquí achegado. Simplemente abrides este documento, comprobades en que consiste a notificación e xa estaría lida deste xeito. Se quixésemos reclamar porque non estamos conformes con isto que nos envíen, as instruccións para reclamar van vir dentro deste documento que vedes aquí, vale? A vos chegaravos, lóxicamente, outro que non ten por que ser o recoñecemento das vacacións. Pero nel virán as instruccións no caso de que non esteades conformes para que poidades reclamar. Vou aproveitar tamén para explicarvos que outras opcións temos ao noso dispor neste enderezo web. Por exemplo, se pulsamos no menú superior en as miñas notificacións, volvemos ao resumo de notificacións que viamos ao comezo. Se avanzamos á elección de medio de notificación, ábresenos un novo menú na esquerda, como vedes aquí, con varias opcións. A primeira é para elixir o medio de comunicación. Aquí o que vos vou recomendar é que marquedes onde di establecer a canle electrónica como medio preferente de notificación, aquí neste cadradiño, e pulsar en aceptar. Agora volvemos a pulsar en aceptar para que a partir de agora vos notifiquen sempre de xeito electrónico. Se queredes desfacer esta opción, simplemente debedes desmarcar este check de aquí e volver a pulsar en guardar e logo en aceptar. Tamén podedes marcar que sexan organismos determinados os que vos notifiquen electrónicamente. Simplemente habría que marcar nestes cadriños que aparecen por aquí e pulsar en guardar e despois, de novo, en aceptar. Outra opción que temos neste menú da esquerda é modificar os datos persoais. Polo que se cambiades algo do que aparece por aquí, debedes aceptar os cambios pulsando aquí abaixo en aceptar. A terceira opción deste menú da esquerda é administrar autorizacións. Podemos, por exemplo, crear unha autorización para darlle permiso a outras persoas para que accedan ás nosas notificacións, é dicir, ler o contido das notificacións que xa foron aceptadas ou rexeitadas por nós. E tamén podemos dar permiso para acceder ao contido das nosas notificacións, é dicir, aceptar ou rexeitar as notificacións no noso nome. Para crear unha autorización debemos pulsar aquí e podemos seleccionar todos ou, desmarcando este check, seleccionar só algún organismo no que queiramos ter autorizados. Eu, no meu caso, vou seleccionar todos os procedementos e o seguinte paso é pulsar en continuar. Nesta ventá debemos seleccionar o tipo de permiso que queremos dar.
Este primeiro que aparece aquí sería só para ler as notificacións xa aceptadas ou rexeitadas e este segundo sería para o mesmo e ademais para poder tamén aceptar ou rexeitalas. Ademais, teríamos que introducir o DNI do autorizado, podedes se queredes cambiar tamén estas datas e por último pulsaríamos aquí en aceptar. Lembrade, que é moi importante sabelo, que a persoa que autoricedes debe estar rexistrada neste sistema electrónico de notificacións. E, se xa tedes algún autorizado, podedes consultalo onde di os meus autorizados neste menú da esquerda. Por último, neste menú da esquerda que se lembrades abríasenos cando pulsábamos aquí en elección de medio de notificación, temos a opción de darnos de baixa de notifica.gal, é dicir, deste sistema de notificacións electrónico de Galicia. E xa para rematar, temos esta última opción do menú superior chamada as miñas opcións que simplemente recolle un resumo de para que serve cada unha das seccións deste enderezo web e que xa vimos, xunto aquí no lado esquerdo cun acceso directo ás mesmas opcións que acabamos de explicar. Pois ben, isto é todo con respecto ao tutorial sobre o sistema de notificacións electrónico de Galicia. Lembrade que se queredes non perdervos ningún tutorial, suscribidevos á canle e activade a campa de notificacións para que YouTube vos avise cada vez que publique un novo tutorial. Vémonos entón no seguinte tutorial e un saúdo.